Compañeiras e compañeiros, fai 46 anos nestas rúas, Amador e Daniel eran asesinados polas forzas da represión fascistas. Estas rúas estaban tinguidas de sangre obreira, de camaradas que estaban a reclamar un convenio xusto, dereitos laborais e sociais, que estaban a demandar liberdade e democracia. Pois hoxe, seguimos aquí, demandándolle aos herdeiros de aquel réxime franquista a recuperación dos dereitos que nos roubaron. Vivimos tempos de emerxencia social e nacional, pero son tempos que chaman á loita, que chaman á movilización, a non cair na resignación, a non cair na pasividade ou no entreguismo e na desmobilización do sindicalismo do pacto social. Desde a CIGA temos claro que estamos diante do grande desafío de seguir dando resposta e intensificar a nosa loita pola recuperación dos dereitos laborais e sociais, por combater a pobreza e a precariedade, por conquistar o dereito a vivir e a traballar dignamente na nosa terra. Desafío que exixe atrevimento na nosa acción sindical, que exixe atrevimento na nosa acción social e que pasa precisamente non só por cuestionar, non só por combater estas políticas neoliberais, sino tamén en confrontar o sistema que lle dá razón de ser. É o réxime constitucional do ano 78 que agocha a súa podredume, a súa corrupción, a través dun novo rei, pero tamén dunha prolongada e inacabável crise social que é unha auténtica estafa e que coas súas políticas económicas, coas súas políticas sociais, coas súas injustas decisións, aumentan tamén unha vaga de recorte de liberdades e de liberdades públicas e democráticas. Mentre rouban e saquean a clase traballadora e as clases populares galegas, encadean a traballadores e a traballadoras que defenden os seus dereitos, que defenden os dereitos da clase traballadora, ou a quen reclama os dereitos nacionais das nacións que existimos no Estado español. Vemos tamén a cadea cando reclamamos o dereito a autodeterminación dos nosos povos. Hoxe, o réxime político español xa non ten careta e amosa con claridade o seu carácter profundamente antidemocrático, condenando a prisión a titiriteiros, reprimindo ferozmente a liberdade de expresión nas redes sociales ou mantendo un réxime penal e carcelario de excepción contra os presos e as presas independentistas, de que reclamamos unha vez máis que volten a casa. Unha democracia de cartón no que dous traballadores inocentes como son Carlos e Serafín continúan baixo amenaza de perder a liberdade por defender os seus dereitos como traballadores. E entre tanto, os corruptos, os ladróns, siguen a acampar libres polas rúas e polos despachos. Foi esta unha década maldita para a clase traballadora, no que o capital se valeu e se sigue valendo de todos os mecanismos de poder para esmagarnos, para perpetuar o seu réxime de dominación, polo que uns poucos poderosos explotan a unha maioría cada vez máis desposeída, a unha maioría cada vez máis empobrecida. Resulta lamentable ver todo este escándalo, ver como un goberno do Partido Popular en minoría mantén con mão de ferro estas políticas e a defensa do réxime, mentre que as teóricas forzas de esquerda son incapaces de dar unha soa alternativa. Mas non extraña, creo que se digo o que vou dicir non ofenderá a ninguén, porque é evidente que as razóns obedecen a que cando toca defender o sistema, todos os partidos españoles, todos practican aquel famoso tanto monta, monta tanto para defender o sistema. É por iso que desde a CIGA chamamos a que debemos de estar máis e mellor organizados, a que debemos chamar e debemos acudir á mobilización xeral e á mobilización na negociación colectiva para dar resposta a estas políticas e para deixar sin efecto a reforma laboral e toda esta vaga de recortes.
E tamén porque é o único camiño para recuperar os nosos dereitos laborais e para recuperar os nosos salarios. A loita do povo galego é a que continúa a ser, como foi sempre, o elemento decisivo para defender e conquistar dereitos, para alcanzar políticas alternativas e unha mellora real das condicións laborais e sociais de Galiza. E por todo iso, hoxe, no 2018, igual que no ano 1972, exiximos democracia real, exiximos capacidade de poder decidir por nós mesmas as condicións de vida que queremos ter e o noso futuro.